O San Froilán volveu facer de Lugo a capital da cultura galega. Pola calidade dos numerosos concertos que se ofrecen nestas datas nos distintos escenarios, pero tamén porque Lugo aproveita as festas de San Froilán para lembrar quen somos e de onde vimos. Hoxe para min é un día dos máis bonitos da festa, un día que polas rúas pois veremos gaitas, panderetas, gaiteiros, bailaríns, e a xente, incluso aínda que non teña pois os coñecementos, vanse arrancar a bailar e van a transmitir o que é o Domingo das Mozas e o que é a esencia do San Froilán. No Domingo das Mozas, a cidade tributou a súa homenaxe a Rosalía de Castro, na fermosa voz de Noemí Mazoi. Esta homenaxe levo a facendo xunto coa miña nai, a miña irmá, pois de toda a vida. Entón é unha ofrenda que leva o significado do amor a miña nai, do amor a miña terra, do amor á poesía, a Rosalía. É un luxo, é un agasallo para min. Que fixo unha sentida homenaxe a Rosalía. Rosalía de Castro, obras completas. Aquel máxico libro, miña nai fiña, como a miña nai ninguna. Para festexar o Domingo das Mozas, Lugo vestiu as mellores galas, porque outra cita imprescindible foi o desfile do traxe galego. En este caso, pois é todo o que levo hoxe, igual que moita da xente que vades ver hoxe por aquí, todo recollido, algunha das pezas incluso é antiga, procuramos recoller na provincia de Lugo, basicamente, as pezas que non traigo que sexan antigas ou que son reproducidas fielmente como se fai no Obradoiro. Vimos como mostrar os nosos traxes que nos facemos na nosa asociación e que son distintos, que os facemos efectivamente de gala, de cotío, de todo, pero traballamos todo o ano para vir a mosalos e para nos é unha ledicia vir a Lugo, claro que sí. As rúas e as prazas da cidade enchéronse de xente durante toda a fin de semana, na que houbo moito ambiente e actividades para todos os públicos. Como o San Froiláns, que encheu de música durante horas a Praza da Soidade. Pois maravillosamente, lógicamente, estamos aquí nos concertos, moita xente, pasando moi ben, moi boa ambiente, a verdad. Va ser tan cedo, bastante xente. Grupos de fora, pero tamén de Lugo, que interpretaron música electrónica, hip-hop e música negra. Empezamos hace un par de años e la intención es, ya que estamos pues, uno por un lado, otro por el otro, con sus cuatro seguidores, que pues hacemos más o menos ruido según quienes sean, pues procuramos juntar, agrupar todo lo que vamos haciendo, sacarlo todo a través de una misma plataforma, que es fumerrepos.com. Houve un tempo no que San Froilán tamén era unha feira, e como Lugo non perde a memoria, o gando volveu tomar as rúas da cidade, vacas e bois, cochos, ovellas, cabalos e pitas. Con eles chegou un bello autobús da feira, e pechando a comitiva, un coche dos bos, os pelude. Foi un desfile con parada na Praza Maior, onde os agardaban autoridades e moito público. Todos, lucenses e forasteiros, admiraron o espectáculo. Maravilloso. Para mí é unha bridería isto. E tiñan os toros preciosos, un ganado maravilloso. Todo me gustó, gustóme todo con locura, en verdad. Me recuerda lo que he visto en mis pueblos en Francia. Es tradicional y muy agradable, muy, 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 muy simpático. Y luego la maquinaria también, antigüedades de cómo se trabajaba en aquel entonces. Bueno, muy, muy, muy bien, estoy a gusto. Bueno, el desfile de bueyes yo no me entiendo mucho de animales, pero me parece bien. Muy bonitos, yo no he visto nunca animales como estos. Me lo llevo a Mallorca. O ambiente, que a mí me gusta mucho el ambiente de festa. Ah, pues de momento muy bien, pero claro, casi fai o tempo. Como sempre, moi emotivo, a xente que amamos o rural, pois estamos encantados de que, sobre todo xente nova que é o que vin, pois aporte eso, pois os seus animales, as súas exemplares, para, bueno, para que o público xeral poida disfrutar deles, non? Todas as manifestacións culturais teñen cabida no San Froilán,
E a festa de Lugo tamén é hoxe un símbolo da tradición e da cultura de Galicia.